Música, deporte, gastronomía e sobre todo moita festa foi o que se viviu esta fin de semana en Noia, que despedía as festas do San Bartolomeu. Na xornada do sábado, as bicicletas tomaron as rúas cunha cita familiar para os amantes dos pedais. Hai moi poca gente que se dé a la bicicleta aquí en Noia, pero poquito a poquito está habiendo más gente pequeñita que tiene afición, y es de agradecer este tipo de concentraciones para fomentar un poquito máis la bicicleta. Fíxose moi curtiño, porque foi moi ameno e había moita participación, o cal apetecía seguir un poquinho máis. Xa pola noite a música inundaba unha teigada alameda cos concertos de Gisela, Ana Guerra, Da Soul e unha sesión DJ como peche. Calculamos que entre 15 e 20 mil persoas van a ter posibilidade de disfrutar dos distintos concertos que están programados hoxe na Alameda, e seguramente en momentos puntuais incluso máis xente. O que pase que como non só se concentran aquí, sino que se distribuyen nos distintos bares, pubs, cafeterías e demais, pois non é doado facer un reconto preciso, pero tanto no día de hoxe como o propio martes, ca actuación da París de Noia, pois prácticamente o aspecto da Alameda era de abarrote total en toda a súa longitude. O domingo, as empanadas das expertas cociñeiras de Noia puxeron a proba os padais máis exixentes cun concurso de degustación gastronómica organizada polo Club de Fútbol de Noia na Praza da Constitución. Eu xa moito tempo que fago empanadas, estou acostumbrada, pero para nós, para os meus fillos, e para min e para os meus netos. E agora, pois, o meu xenro está a dar a consumición, que lle fixeron a empanada, e pois fixenlle con todo o cariño, e fixenlle de samburiñas, e máis mesclada con un poquinho de langostinos. Levo moitos anos, eu levo toda a vida concursando, facendo empanadas para a medieval, facendo empanadas para as festas de Noia, e bueno, sempre ganei premio, e así. Pues la de berberecho, o sea, la de mejillones no está mal. La de zamburiña no la había probado, la vamos a probar este año la primera vez. Eu de berberechos da Ría de Noia, que son os mellores. Este é de pulpo, aí. E a outra? De raso, había unha de soubas, que xa se acabou, e queda outro trozo de bonito. A verbena nocturna e os focos de artificio puxeron o broche de ouro a 6 días de celebracións.